Total que ese foi a entrevista que fixen co Che. Conocemos e tal. É curioso porque resulta, é unha anécdota curiosa, porque eu me fixe cargo del, falei con el, me entendí, eu sabía daquele bastante inglés, e nos fomos entendendo, e el me contou que ele era un bohemio, era un trotamundos, e traía un maletín que era un proyector de películas, un Super 8, teño todo grabado. O teño porque a teño aínda, eu. E resulta que o Che díxome, procure axudar a este home, porque debe estar sin comer fai unha semana. Bueno, pois ali está, me fago cargo dele. E entón, pois, eu falei ali con unha enfermera, que era unha monsiña, e tal, e atenderon, pero díxome el, pero mire, usted non se me vaya, porque necesito un pouquiño de diñeiro. Estaba un pouco de diñeiro. Porque fun a vender o proyector e me daban $20. Entón, escoitou eso o Che, e díxome o Che a min, home, si pode, isto axude a este home tal. Entón, escollín eu, falei con el, eu afortunadamente andaba con cartos, tal, e din $500. Entón, el dixo, pero eu realmente o proyector non o quero. Eu teño un, pero o que tiña eu era inferior, na realidad. Pero non o quero. Non, se non o quere, entón eu non quero os dólares. Total, que me enchufou o proyector, que o teño na casa, curiosamente, non? E esa foi unha anécdota curiosa de tal. E para rematar, quero decir unha cousa, podía contar outra cousa, pero outro día. Teño unha anécdota moi boa en Nicaragua, moi boa, pero será outro día. Pero solamente quero decir unha cousa. O Che, se me estuvera aquí e me escoitara decir viva, no, muera la propiedad privada. É certo? Estamos todas e todos de acordo? Muera abajo la propiedad privada. Pero, o Che Guevara é noso. Eso é o remate da minha intervención. O Che Guevara é noso. Alguna palabra máis, veña, ninguén se anima? Reflexións, preguntas? Se queres ir provocando. Digo así para aprovechar estes minutos. Fixen así unha selección de textos, pero digo que as obras do Che son unha obra moi extensa, non? Un comentario que creo que ten moita actualidade, igual que os outros, é o seguinte: o escolantismo ten freado o desenvolvimento da filosofía marxista e impedido o tratamento sistemático do período de construción do socialismo, cuxa economía política non se desenvolveu. Debemos convir que ainda estamos en cueiros e é preciso dedicarse a investigar todas as características primordiais do mesmo antes de elaborarmos unha teoría económica e política de maior alcance. El tivo moitas discusións teóricas frente ao Manual de Economía Política da Academia de Ciencias da Unión Soviética, que aproveito para lembrar que o martes fixo 100 anos desa fito histórico, esa maravilla que foi a Revolución Soviética, 100 anos. No referente a relación cos países socialistas, nun momento situémonos que hai movimentos de liberación en África, que hai países que se empezan a independizar, hai moitas loitas. Fidel fai referencia ao asesinato de Patrice Lumumba, que foi asesinado nun helicóptero belga baixo a protección da ONU. O helicóptero non foi asesinado, non? Entón, a raíz do asesinato de Patrice Lumumba, supuxo, como moitas veces pasa, que se intensificou a loita revolucionaria. Pero nese momento hai discusión a nivel internacional e o Che é a primeira persoa que o manifesta neses seminarios que se organizan, que a veces ten un carácter protocolario, que serían moitas palabras sin que teñan significado. Pero Che di,
De todo isto, está falando das relacións, debe estar iso unha conclusión. O desenvolvemento dos países que empezan agora o camiño da liberación debe custar aos países socialistas. Non pode existir socialismo se nas conciencias non se opera un cambio que provoque unha nova atitude fraternal fronte á humanidade, tanto de índole individual, na sociedade en que se construe ou se está construindo o socialismo, como de índole mundial, en relación a todos os povos que sofren a opresión imperialista. Creemos que con este espírito debe afrontarse a responsabilidade da axuda aos países dependentes e que non debe falarse máis de desenvolver un comercio de beneficio mutuo baseado nos precios que a lei do valor e as relacións internacionais do intercambio desigual, produto da lei do valor, opoñen aos países atrasados. Como pode significar beneficio mutuo vender a precios de mercado mundial as materias primas que costan suor e sufrimento sin límites aos países atrasados e comprar a precios de mercado mundial as máquinas producidas nas grandes fábricas automatizadas do presente? Se establecemos ese tipo de relación entre os dous grupos de nacións, debemos convir en que os países socialistas son, de certo xeito, cómplices da explotación imperial. Podes arguir que o monto de intercambio cos países subdesenvolvidos constituye unha parte insignificante do comercio exterior destes países. É unha gran verdade, pero non elimina o carácter inmoral do cambio. Si alguén quere, aí. Bueno, un pequeno comentario a isto último que te dixeches. Fai anos, cando ainda viñan aquí os barcos pesqueiros cubanos, eu fixeme amigo dunha muller que ia recibilos. Entón fun con ela a recibir a un barco e estando ali cos mariñeiros, un deles comentoume, e ben a raíz do que ti acabas de comentar, que o Che dicea que había que coller o mellor do comunismo e o mellor do capitalismo e xuntalos, algo así. Eu non atrevo a decir que lín todo sobre o Che Guevara, pero por aí anda a cousa. Quer dizer que, pero tamén pode ser que non me lembre de todo, non? Porque en algúns libros leídos, pois, hai ben anos, non? E eu non creo que o Che pudera decir eso nunca. É dicir, ele era moi crítico, a crítica que está facendo aquí os países socialistas é precisamente por unhas relacións comerciais que teñen que ver co capitalismo. Entón, si el valoraba, pois claro, cuestións sociais que o mellor non hai únicamente en sociedades socialistas, o que non había nese momento, como pode ser o esforzo. El fala moito do traballo, non? Para o Che Guevara o traballo, tanto voluntario como o traballo de facer as cousas ben, pois era unha cousa fundamental. No socialismo é imprescindible que todo o mundo traballe e que traballe ben, pero que o mellor do capitalismo extrañame que o Che dixera, non? Porque, digamos, todas as súas intervencións teñen como obxecto rematar co capitalismo, non? Igual. Digamos, o mellor da filosofía do capitalismo, non do que fai o capitalismo en si, senón da filosofía. Sin atreverme a decir que nunca o dixo, digo, eu teño dúbidas de que o dixera, pero bueno, non podo demostrarla. Non falo, pero da igual, falo así, non falo así. Se vai ser un matiz, que penso que é fundamental, sobre o que apunta esas boas citas que está aí lendo Moncho, que tanto o manual como o que está criticando o Che Guevara é o revisionismo. Claro. O revisionismo é moi importante porque é un giro histórico no movimento comunista e que o leva a cabo, por eso depois viu todo este fracaso que viu Khrushchev, Brezhnev e todos estes lentes. Por eso Che Guevara apuntaba moi acertadamente, é un gran ideólogo, un gran revolucionario por suposto, pero máis que eso quería destacar que é un gran ideólogo, un gran marxista-leninista que profundizou e chega ás mesmas conclusións que a figura de Stalin. É dicir, todo o que está planteando Che Guevara está apuntado, está todo dito en parte, en gran parte, no que é no terreno teórico por Stalin. Entón, máis era un matiz, que penso que é moi importante,
que todo eso que él está machacando con respecto aos países socialistas era o revisionismo. Queres o... Eu, en principio, de verdade, que como documental quedei un pouco conmocionado, non? Entonces, estou moito en disposición de falar, pero me gustaría lembrar que hoxe o imperialismo caiu en África, o imperialismo portugués, o holandés, pero que, como é lógico, o capitalismo, esta última financeiro, que vai a seguir estendendo os seus tentáculos e vai a seguir sempre afogando as revolucións e o povo. Por exemplo, Samora Machel, de Mozambique, xa non lembro a Patricia Lumumba, pero que agradezo que vaya sentado. Como fixeron cair o avión para que morrera, é dicir, que é o que están facendo ahora con Venezuela. Pero o feito de que Venezuela estea onde está, xa quere decir que a revolución está avanzando. Sin entrar a falar ahora de si é un socialismo do siglo XXI, que si un leninismo, si non si que, porque eses son detalles que habrá que construir, pero que non habrá que facer o mismo que o capitalismo. Hacer que ser moi finos a hora de facer crítica aos gobiernos que por lo menos intentan, como o ALBA, tirar para adiante de unha revolución. Eu digo porque teño compañeiros que considero compañeiros que encima critican cousas de Venezuela, da mesma Cuba, esquecéndose de que quen intenta de afogar a Cuba, que intenta de afogar a Venezuela, é o imperialismo yanqui. É ese imperialismo que cando eu era mozo dicábamos Fidel, Fidel, el que asome la cabeza, duro con él. En la Cuba de Fidel, os curas acortan caña e o que non queira cortala, que se vaya para España. De Fidel, o que asome la cabeza, dure con él. Quero decir que eu creo que seguimos nesa etapa de seguir nesa línea revolucionaria. Decir que eu viví unha etapa de loita contra o franquismo, pero tamén contra o imperialismo onde queira que este. E isto eu digo porque eu non era dos máis formados políticamente. Eu era, digamos, un sindicalista revolucionario e é o que pretendo ser. E sempre dixen que ser comunista é algo que non é fácil. Sobre todo cando vivimos no mundo capitalista. A pesar de que nos explotan, nos traballan, como di Castelao, vexan por nós, temos que decir que chove. É decir que, en ese sentido, lembrar compañeiros como Cousa da Covelo ou Orlando Collazo, que continuamente citaban Che Guevara, e ao mellor eu vos digo que decían que a verdade é sempre revolucionaria. Cando decíamos a verdade sobre o revisionismo, cando falábamos do social imperialismo, cando decíamos que a Unión Soviética xa non era tal Unión Soviética. Os tecnócratas estaban tomando o poder, estaban metendo na cadea os capitalistas e estaban volvendo o capitalismo. E hasta o meu compañeiro e compañeiro de todos vos, Poño de Ferrín, decíame a mí, que va, hombre, que va, si Gorbachev estuvo aí en Gans dando un discurso sobre o leninismo. Gorbachev está facéndolle o capitalismo o traballo, é dicir, porque se volveron eles tamén capitalistas, ese é o problema. Decía un camarada mín para terminar de Organización Obreira e posteriormente do MDG, decía, mira, compañeiro, marchouse no Francia, é mellor abandonar a revolución porque nos decatouse que era un morreiro de que si chegáramos a facer a revolución que nos un día, logo os fillos dos capitalistas que están máis preparados que nós
van a tomar eles o poder e van a volver ao capitalismo, sabe? Eu non estou de acordo con esa teoría porque eu seguí na loita, seguí na clandestinidade, en ese camino estou. Na clandestinidade non, pero na loita sí. Nada. Almeno unha cousa... Está, no, é moi cortiña. É que teño algo que decir, penso que é importante. Vamos a ver, eu, dado a la que teño, a experiencia que teño e todo eso, efectivamente non vamos a aceptar nada do que asimilamos, que temos no coco e tal, moi ben. Pero hai unha cousa certa. Naturalmente que temos que seguir defendendo a nosa historia pasada. Daí non podemos esquecela. Hai que loitar porque se saiba e tal, pero hai que prepararse tamén porque pasaron moitos anos e o problema sigue sin resolver. O problema planetario está peor posiblemente que nunca, pero posiblemente o sistema ou a forma de tratar de salir desta desgracia, verdad? É moito máis complicada cando apareceron estes héroes que estarán vivos para nós toda a vida, non? Pero non podemos deixar aparcado que hai que buscar unha solución. É un atopo sin solución. Estou como se estuvera un muro de aceiro frente das miñas narices. Non sei que facer na vida. Non para min, para os que están pendientes de vivir. Nada máis, perdón pola segunda intervención. Pensa para despedir, decía o Che Guevara, digo, unha solución, a humanidade dixo basta e botado a andar. Ese discurso foi na ONU, En definitiva, podemos considerar, xa de despedida, que foi intención do sistema burgués do imperialismo o esquecemento do Che en canto revolucionario que influe hoxe en día. Ao pouco de morrer en Cuba e nos povos en loita, estendeuse a frase Che vive para contrarrestar a súa desaparición física. E é verdade. O Che vive nas loitas de Cuba, da República Bolivariana de Venezuela, en Bolivia, en Chiapas, en Colombia, en Palestina, en todos os movimentos de liberación, na rebeldía contra a orde establecida, en todas as persoas que traballan para que sexa posible outro mundo. Vive cando somos quen de xuntarnos polo que nos une e non de afastarnos polo que nos separa. Temos como objetivo rescatar dos museos de historia a súa figura, baixala das paredes, para facelo vivir neste presente, que, como el decía, é de loite, anticipa un futuro que será noso. Hai 50 anos, o periodista galego, e remato, Francisco Cerecedo escribiu: cando a bala que rematou coa súa vida penetrou no corpo do Che, na selva, nas fábricas, nas universidades, nas oficinas, nos campos, milleiros de seres víronse de súpeto sobrecollidos polo desamparo. Acababan de asesinar a home que era a conciencia de todos nós. Moito obrigado. Ora in notar.